Pero que necesidade. Maruja. Maruja. Que isto está congelado. Está congelada. Como pode vostede levar 40 anos vindo a esta piscina coa temperatura que fai? E co día que está fora se non lle digo. Algún día temos la quentiña, home. E cando está aquí moi congelada, come para limpar a pequeniña que está máis quente. Miren esta cara, mire para ali. Maruja hoxe vai nos dar varios titulares. O primeiro deles é saber quen foi o seu monitor, pero para iso temos que vela en acción e entender de quen aprendeu. 3, 2, 1, vamos! Era un pastor alemán precioso. Un can. Un can. Vostede aprendeu a nadar dun can. E como foi iso? Pois mire, nós íbamos á playa. El vía que era tan inteligente que eu quería nadar. Entonces, madre mía, eu can pois acercando. Dixía eu que quere este can. Eu atrás del co rabo, agarrado ao rabo, mais as patas. Chega un momento, o can detecta algo. Detecta que se eu me valo por mí misma. Eu, cando me vin libre do can, dixo, esa sei nadar, Dios mío. Entonces, a toda a playa era miña, alabado sea Dios. Estando facendo ali, a Joaquín doume un pequeno soplo e sustime, non sabe, no corazón. Entón, fun ao médico e díxome, María, deixe un pouco a Joaquín un momento, vos vai ir, pero de momento botese só a nadar. Vamos deixar claro, cantos días á semana ven nadar? Oh, Dios mío, lunes, martes, miércoles, jueves e viernes. E ás veces? Sábado e domingo, así. E horas que virá 1h30, 1 hora. Oh, sí. Mira, meu fillo, ás 8 xa estou aquí. Perdón? Levo 3 horas aquí. E ainda estou aquí hasta as 12 ou 1. Con estilos favoritos, pero cal destes será? Mirade. Love and marriage go together like a horse and carriage. Maruja, non che chigi o paso ninguén. Ninguén, non me Que sigo. teño metade de anos que vostede. Eu teño 48, non che sigo o paso. 48, eres máis novo que o meu fillo maior. Oi vai. Se nos bautizaron de atrás como dicindo, serás pringao. Meus filliños, pasede deporte. Non vos droguedes, non bebedes, non bebades, non trasnoitedes, non levade unha vida sana. Vos consellos, Maruja. Un bica...